Proposta de modificación do orzamento da Deputación Provincial de Lugo para o ano 2016, prorrogado 2015. O Pleno da Deputación de Lugo aprobou este martes a proposta do Goberno Provincial do orzamento para 2016 e a incorporación do remanente, so mesmo que ascende a 96,3 millóns de euros, dirixido, segundo salientaron dende o Goberno, a políticas de emprego, políticas sociais e infraestructuras nos 67 concellos lugueses. orzamento consolidado para este ano que ascende a 88,3 millóns máis o remanente de tesourería foi aprobado finalmente coa maioría simple dos deputados do PSOE e do BNG pois os do PP ausentáronse durante a votación e o deputado non adscrito votou en contra. As enmendas a estes orzamentos e o feito de que o presidente non aceptara debatelas, foron o motivo polo que os populares abandonaron a sesión, dende o Goberno Provincial a grandes rasgos salientaron que preto de 20 millóns de euros investiránse en programas de emprego. A mellora de infraestructuras absorbe case 15 millóns nos 67 concellos e as políticas sociais 11,2 millóns. Por outra banda, máis de 7 millóns irán parar a distintas actuacións en todos os municipios, encaminhadas, segundo dixo o presidente Darío Campos, a equilibrar as accións que deixar aprobadas mediante convenios o goberno de Elena Candia para 17 concellos gobernados polo Partido Popular e que se respectan nestes orzamentos. Por exemplo, Taboada recibirá 184.424 euros para a rexeneración de camiños e Carballedo case 100.000 euros para a promoción e fomento do deporte. Da mesma maneira, como a todos os concellos da zona sur, serán beneficiarios outras apostas como pode ser o Plan Integral de Turismo, que ten orzamentados 500.000 euros nesta anualidade. Na sensibilidade social.